Ben, comenzamos, como ven sendo habitual, a nosa sección de libros leídos durante, neste caso, xuño de 2012. Nese ano, en ese mes, conseguín rematar 5, entón, sen máis preámbulo, vamos a velos. Entón, o primeiro é Historia Universal de Paniceiros, de Xoán Bello, que seguramente é un dos escritores máis coñecidos en asturiano. Este libro recordoume moito, bueno, sabe, de experiencia na memoria, só un de 5, pero o pouco que lembro do libro lembroume moito a Cunqueiro. A miña impresión foi que Xoán Bello era unha especie de Cunqueiro asturiano, que aquí collía, creo recordar, pois unha vila, unha aldea do interior de Asturias e o misturaba con elementos de realismo máxico dun pasado en parte real, en parte imaginario. Entón, no momento en que lín o libro, parece un libro moi interesante. Como vedes, doulle 3 de 5 en calidade estética e relevancia intelectual. Seguramente volva a ler, pero o certo é que se me preguntades agora por detalles concretos do seu contido, pois non me lembro de prácticamente nada. Iso é unha tónica xeral cos 5 libros que vou a mencionar deste mes. Son libros, penso, todos eles que me gustaron, pero dos que reteño relativamente pouco. Entón, Historia Universal de Paniceiros, moi recomendable. Botadelle un ollo, como vos digo, realismo máxico a asturiana. Vale, o seguinte volumen é este de Herbert Plutchow, Rikyū and the Beginnings of the Japanese Tea Ceremony. Entón, bueno, este é un dos moitos libros de ceremonia do té que xa bichedes que teño reseñados ao longo de estes sucesivos vídeos. Quizá ves dos diferentes libros que lín, este é o máis biográfico, é dicir, este libro é unha biografía de Senno Rikyū. Senno Rikyū é unha figura, non é o fundador, pero é a figura máis importante da ceremonia do té, do arte da ceremonia do té en Xapón. Viviu no século XVI, o período de Momoyama. Viña dunha familia de mercaderes de Sakai, que eran os que empezaron realmente a convertir o consumo de té nunha especie de arte budista. Escalou a altos postos na administración dos unificadores do país no século XVI, Oda Nobunaga e Toyotomi Hideyoshi. Entón, este libro falache da ceremonia do té, pero sobre todo falache da figura mitificada do seu fundador, Senno Rikyū, da súa vida, de especulacións sobre varios aspectos del, etc. Non? Creo que lembro bastante do libro, aunque, bueno, de novo, o problema é que aquí, como lín tantos libros sobre ceremonia do té, todos, máis ou menos, excepto pois, os que son directamente manuais de práctica, case todos falan un pouco da historia da ceremonia do té, falan un pouco de Senno Rikyū, que, como os digo, a figura estelar desta arte, o máximo representante. De feito, a maior parte dos máis prestixiosos practicantes actuais da ceremonia do té son os seus descendentes. Entón, bueno, é un libro moi interesante, é un fresco ao mundo de Momoyama, é un fresco ao nacemento desta arte do té e o seu simbolismo. Quizá ves, como vos digo, por comparación a outros libros, neste, no canto de ter unha aproximación máis analítica e metodolóxica a como é a ceremonia do té e que significados ten, aquí ves un perfil biográfico do seu fundador e da ceremonia no seu contexto histórico. É un libro interesante, seguramente o relea nun futuro. Pasamos ao terceiro. O terceiro é un libro galego, que non sou incluir demasiados nas miñas lecturas e, por lo tanto, tampouco nas miñas reseñas. Entón, este é Os Señores da Mentira, de José Carlos Bermejo Barrera. Esta é unha compilación de artigos do profesor Bermejo sobre cultura galega. Entón, bueno, a imaxe que tedes na portada representa os anaqueis baleiros da Cidade da Cultura, porque, polo menos un dos artigos deste libro era unha crítica despiadada á construcción da Cidade da Cultura. José Carlos Bermejo Barrera foi profesor meu nos meus estudos do grado, non era grado, era licenciatura de Historia, anos atrás, en 1998-2002, pode ser. Probablemente o mellor profesor da carreira, teño que dicir. Unha persona así un pouco, o que os ingleses din polymath, con intereses moi abertos, intelectualmente interesante. De todos xeitos, este libro, como vos digo, é interesante, pero non é o seu máis interesante, seguramente. Non é un libro, como vos digo, unha compilación de artigos sobre política e cultura en Galicia, probablemente publicados na prensa, creo que algún no Correo Galego.
Teñen interese, seguramente, se os ledes ides estar de acordo co que di Bermejo neles, pero, bueno, é unha obra así que se lee con interés, pero non a definiría como moi intelectualmente significativa, non? Pero calquera cousa de Bermejo, sobre todo as cousas máis teóricas que ten sobre non vou dicir filosofía da historia, pero si teoría da historia, son moi recomendables. Continuamos con Tales of Times Now Past, de Marian Uri. Esta é unha traducción dun texto clásico da literatura medieval xaponesa, penso que é o Konjaku Monogatari, que é unha colección de historias. Entón, a colección é bastante grande, non hai unha traducción íntegra onde eu sei do Konjaku Monogatari. Esta é unha selección de 62 historias desta colección. Son unhas historias, non lembro moito dos detalles concretos, pero penso que a historia original que inspirou Rashomon de Akutagawa Ryonosuke e, polo tanto, a película de Akira Kurosawa está sacada desta colección, está incluída nesta traducción. Entón, son historias budistas, penso, o período, a Idade Media en Xapón é un concepto difícil de delimitar porque a súa evolución endóxena histórica é diferente da nosa. En Xapón podes falar de o período, diríamos, protoclásico, que sería o período que vai dende a introducción do budismo a finais do século VI da nosa era, digamos, 580 e algo, ata comezos do século IX, ata o ano 800. Este é un primeiro período preclásico no que Xapón recibe moita influencia de China, recibe o budismo, recibe tamén institucións políticas e administrativas, a idea de construir capitais con cuadrícula, etc. Logo hai o período clásico, que é o período de Heian, que é un período un pouco como a nosa Grecia-Roma, que vai dende o 800 ata 1168 aproximadamente, que é un período onde Xapón é un imperio así de influencia xínica, pero que vai evoluindo coas súas costumes, desenvolve unha cultura, unha civilización clásicas con obras escritas en xaponés, que despois se converten nos clásicos da literatura, e cunha cultura cortesá e aristocrática moi refinada. E despois viría o que máis ou menos é equivalente á nosa Idade Media, que é o período que empeza a finais do século XII e continúa ata o XVI. É o período no que os emperadores perden o seu poder político, os guerreiros pasan a gobernar o país, aparecen os shoguns, que son os líderes dos guerreiros, e o país feudalízase e en parte fragmentase, non? O típico que estereotípicamente asociamos á Idade Media. Entón, todo este introito é porque o Konjaku Monogatari é unha colección desta época, entón reflexa os valores desa época, non? O cambio cara unha cultura un pouco máis popular e menos aristocrática que en Heian, a colección e lectura de contos moi influídos pola religión, sobre todo polo budismo. A cultura Heian tiña un budismo máis superficial, este volvese máis profundo nos textos estrictamente medievais, non? Entón, estes son contos, eu penso que incluso, agora non me lembro, pero o motivo para compilalos, aparte de entreter con historias do pasado remoto, é traer estes exempla budistas, non? Estes contos budistas, estas parábolas que sirven para educar ao lector. Entón, o libro está moi ben, seguramente vou a ler no futuro, e se algunha vez hai unha traducción completa do Konjaku Monogatari tamén a lerei. E, finalmente, para rematar, outro libro de Xapón. Sabedes que este mes foron 3 libros asociados a Xapón. Entón, este Yoshimasa and the Silver Pavilion de Donald Keene. Un pouco parecido ao libro anterior ou ao de Rikyu. É un libro que me encantou cando o lín no seu momento. Lembrome de que me gustara moito. Non me lembro moito dos detalles. Tamén porque lín varias cousas de historia e literatura xaponesa. Entón, o que lembro de Yoshimasa e da cultura que este shogun patrocinou, pois non sei en que medida está sacado deste libro ou de outros libros. Entón, Donald Keene faleceu desafortunadamente fai uns poucos anos. Era un dos niponólogos máis importantes, un gran estudoso da literatura medieval e renacentista xaponesa. Este é un estudo sobre Yoshimasa. Entón, quen é Yoshimasa? Ashikaga Yoshimasa, falábamos antes da Idade Media xaponesa. Entón, a Idade Media xaponesa basicamente divídese en dous períodos, simplificando un pouco. O primeiro período, que vai do século XII ata mediados do XIV,
finais do 12 e meados do 14, é o período de Kamakura das cortes septentrionais e meridionais. Cando se implanta por primeira vez un goberno guerreiro na cidade de Kamakura, onde están os shoguns do clan Minamoto e os seus rexentes do clan Hoyo. Bueno, esta época na que hai así por primeira vez un goberno militar en Xapón. Pero bueno, o goberno militar comparte aínda parte do poder cunha corte imperial moi reducida que sigue na bella capital imperial, Kyoto. Cando acaba este período, xurde unha guerra civil na que os emperadores, o emperador Go-Daigo intenta restaurar o poder imperial, consigue derrocar aos shoguns, pero despois un dos seus xenerais rebélase contra ele e convértese no shogun, este Ashikaga Takauji. E despois dun período de guerras civis onde medio Xapón está controlado por este shogun e o seu emperador títere e outro medio está controlado por Go-Daigo e os seus descendentes, ao final gañan os seguidores dos Ashikaga e implántase o segundo goberno militar, o segundo goberno dos shoguns. Normalmente ese período chamase Momoyama. Entón os shoguns do clan Ashikaga pasan a controlar o país dende a propia capital imperial, dende Kyoto, para ter os emperadores así baixo control. Este período dura dende, digamos, finais do século XIV ata comezos do XVI, máis ou menos. É un período moito máis fragmentario e caótico que o anterior. Os shoguns Ashikaga teñen, quitando os primeiros que son moi poderosos, teñen menos control sobre os señores feudais e o período acaba con eles sendo meramente títeres, non? Pero os primeiros shoguns Ashikaga son relativamente bastante poderosos e foron patróns mecenas da arte e da cultura. Yoshimasa, que é o que está dedicado a este libro, é o último shogun Ashikaga importante. Ele é un gran patrón das artes e da cultura, iniciou o que se chama normalmente a cultura de Arashiyama, Arashiyama ou de Higashiyama, ahora mesmo non me acordo, creo que é a de Higashiyama, porque nesa Higashiyama é unha área montañosa de Kyoto onde construiu así unha residencia, o chamado o pabillón prateado, non? Eu creo que Higashiyama. Bueno, este shogun foi un gran patrón da arte e da cultura, pero foi un político moi incompetente. De feito, durante o seu período de goberno está a chamada Guerra de Onin, que destrue o 90% da capital, despois los shoguns son simplemente títeres e hai señores feudais que son completamente independentes nos seus territorios. Entón, Yoshimasa, por un lado, é un gobernante terriblemente incompetente, pero por outro lado, o florecemento cultural que patrocinou na súa vila en Higashiyama creou esta cultura chamada de Higashiyama que foi moi importante para o resto da cultura clásica e do pensamento xaponés, non? Por exemplo, a ceremonia do té que realmente empeza con el. Yoshimasa pule un pouco o que ata entón era un espectáculo frívolo de consumo de té, unha costume aristocrática e antes unha costume de templos budistas, empeza a convertilo nunha arte, non? Fixa unha serie de mecanismos polos que se regula como se toma o té, que artefactos se empregan, vai no convertindo nunha práctica cultural. A parte diso, pois é un patrón da literatura, outros shoguns Ashikaga xa o foran, Ashikaga Tadauji Ashikaga Yoshimitsu fora o que empezara a patrocinar o teatro Yoshimasa continuará esta tendencia, pero tamén a arenga, a poesía arenga e outras manifestacións culturais moi quintesencialmente xaponesas empezan a florecer e a recibir apoio durante o goberno de Ashikaga Yoshimasa. Entón, esta cultura de Higashiyama convértese nunha segunda cultura clásica para Xapón despois da antiga cultura do período Heian, non? Entón, este libro fala diso, explícacho con detalle. Entón, un libro moi interesante para coñecer esta cultura de Higashiyama e a súa importancia na cultura xaponesa posterior. Entón, recoméndovolo. E iso vai a ser todo por hoxe.